Entra tranquila despois de todo o día coma sempre, pero hoxe xa teño 29. Non me pesan, nin os noto, case como os 28. Son recordo e unhas flores podres que morren e unhas veces tan doado e outras veces tan complicado. Despois que todo pasa, relaxa, relaxa, pon un Dexter, pero seguro que se queda a dormir. É sempre ou case sempre así, pero que feliz. Entra tranquila despois de todo o día coma sempre, pero hoxe xa te